And now we have a celebration because we have the 40th anniversary of Spain and Portugal joining the European family. So I would like to ask the two leaders of the delegation first, Alfonso Rueda Valenzuela and then José Manuel Ribeiro, to take the floor. Alfonso, the floor is yours. You have 1 minute. I don't see you, but I hope... Thank you. Thank you, Cata. Thank you, Ms. President. I will speak in Galician language. O primeiro que farei agradecerlle á Presidenta a súa presencia hoxe nun acto moi simbólico para España e para Portugal. Existe, sen dúbida, unha península ibérica que existía antes do ano 1985 e outra moi distinta despois desa asignatura, despois desa incorporación de Galicia e Portugal á Unión Europea. Había poucos anos que finalizaran dúas dictaduras en España e en Portugal e aquela decisión foi un antes e un despois. Éramos dous países pechados en nós mesmos e agora somos dous países, levamos moitos anos, 40 anos, sendo dous países con vocación de participar en pé de igualdade na vida de Europa. A integración en Europa supuso para España e Portugal a consolidación da democracia e o inicio da época de maior prosperidade que viviron os nosos dous países, social e económicamente. Hoxe en día ninguén, nin en España nin en Portugal, ten dúbidas de que aquela foi unha magnífica decisión. España e Portugal recibiron da Unión Europea moitas cousas e estamos dispostos a seguir achegando desde os nosos países para seguir contribuindo con lealdade e ilusión a engrandecer a Europa da que formamos parte. E agora que as turbulencias internacionais ameazan con sacudir o noso territorio común, Europa, é necesario seguir insistindo nas fórmulas de éxito que converteron a Unión Europea no que é hoxe. Hai que seguir insistindo en máis descentralización, máis cohesión e máis cooperación transfronteriza, da que Galicia e o norte de Portugal somos referentes en Europa. E, polo tanto, a suma das estruturas e os fondos da Unión Europea, coa determinación das persoas que vivimos en España e en Portugal, fixo posible que en 4 décadas houbera a transformación e progreso continuado do que disfrutamos. O benestar e o crecemento económico foron parellos á superación das fronteiras que hoxe non existen entre os dous países. E, polo tanto, como portavoz da delegación española ante o Comité das Rexións, 40 anos despois, quero reafirmar aquí que os nosos povos, España e Portugal, seguen querendo avanzar unidos no medio das incertezas e das dificultades. Máis política regional, máis unión, máis irmandade sempre significa máis Europa. Moitas gracias. Muchas gracias.